Esta mañá, Xerardo Moscoso foi recibido no Concello de Poio polo alcalde, que destacou a importancia do galego mexicano para a formación da súa ideoloxía política, nos tempos nos que coincidiron no Teleclube. El foi, quizá, digamos que un mestre para min, un mentor do que hoxe penso, da miña posición, das miñas ideas. Descubrir conocer a Xerardo aí no Teleclub de Poio que había aquí no Mosteiro de Poio, ali nesa época, pois foi realmente como descubrir un novo mundo, casi, diría eu, non? Tamén en Poio iniciou a súa traxectoria no mundo do teatro, ca creación do grupo Santa Compaña. A mí gustaba o teatro sempre, dende a época da universidade, e dende que era neno en México tamén. Entón, montamos Os vellos non deben enamorarse. Era o atrevimento, o risco que fai cando quere facer algo, pois arriesgaste a facer o ridículo, non tiña nin puta idea de como se facían as cousas, pero era o entusiasmo, era a congruencia de levar un grupiño que chamábamos a Santa Compaña coa bandeira galega. Os actores eran estes rapaces. Xerardo Moscoso adiantou en rolda de prensa o que será a conversa que terá lugar no Casal de Ferreirós o xoves 13 de decembro ás 8 da tarde. Falou hoxe e falará entón da súa significación e loita política e social que o levou ao exilio en Suíza no 73, de canción galega e das súas andainas deste e do outro lado do océano. Esa é a cuestión de mañá, ou de pasado mañá, facer unha plática, porque aínda temos moitas cousas que facer, e se eu podo axitar a través da miña presencia, conciencias anestesiadas polo Facebook, polo WhatsApp, polas redes e a tal, pois mira, aquí estou. O cantautor, fundador de Voces Ceibes, falou da súa traxectoria dentro das artes e salientou que sempre foron para el unha ferramenta ideolóxica. Eu nunca pensei que era cantante, nin compositor, nunca fui unha estreliña. Eu canto ao final, decíame algún compañeiro. A mí canta cando eu quero, o que quero é aproveitar a tribuna. Non era falsa modestia, era unha congruencia con unha cousa que para min era un instrumento de loita e non unha cuestión de subir os escalóns da popularidade ou tal. Nado en México, pero cunha forte vinculación familiar e persoal con Galicia, onde estudou medicina, non quiso renunciar a ningunha das identidades. En México foi médico de rodaxe participando en máis de 100 filmes, o que lle devolveu a vinculación ao país de orixe. De volta ao teatro, como director, fundou a compañía La Gaviota, ca que representou no 2007 a antoloxía Rota sobre textos de León Felipe, nunha das súas últimas visitas a Galicia.